Pois, benvidos a nosa canle sobre a natureza. Ai, hoxe estou farto de tanto comer. Peguei nunha enchenta. E logo por que? Celebrabas algo na túa casa? Pois non, pero a miña nai quería que comera todos os chícharos. E a verdade é que gustarme non me gustan moito. E nada, todo o día a comer e me decía mastiga. E eu lle decía esofago. Ai, claro, non che pasaban para baixo, quedabanche no esófago. No esófago? Como que no esófago? Como que no esófago? Claro, quedabanche no esófago. Esófago. Ai, que chiste tan malo, non dis de miña. Vaya chiste tan malo, bueno. Bueno, non pasa nada. Bueno, chicos, e se empezamos, que vos parece mellor, verdad? Sí, veña, imos co aparato digestivo. Veña, imos. O aparato digestivo, pois, é un conxunto de órganos que dixiren os alimentos que tomamos cada día. Absorben os nutrientes resultantes, que son os que nos aportan a enerxía, e tamén expulsa os restos que non son dixeridos aos que chamamos refugallos. O aparato digestivo está formado polo tubo digestivo e as glándulas digestivas. E que é o tubo digestivo? Pois é un longo tubo polo que pasan todos os alimentos que comemos. E está formado por varias partes. Temos a boca, onde tamén temos dentes e a lingua e as glándulas salivares. A farinxe, o esófago, o estómago, o intestino delgado, que sabedes que mide polo menos uns 7 metros. ¡Que barbaridade! E o intestino groso é o ano. As glándulas digestivas, pois son as encargadas de fabricar os zumes digestivos, que son as que axudan a facer a digestión. E existen dous tipos. Unhas que son moi pequeniñas, que é necesario un microscopio para velas, e que están no estómago e no intestino delgado. E logo as glándulas que lle chaman anexas, que están fora do tubo digestivo e son moi grandes, que son as glándulas salivares, que fabrican a saliva, o fígado, que produce a bile, e o páncreas, onde se elabora o zume pancreático. Agora vexamos como se produce a digestión. Primeiro, imos decir que é a digestión. A digestión é o proceso de transformación dos alimentos en sustancias máis sinxelas, pequenas, chamadas nutrientes. Existen varios tipos de nutrientes. Os glícidos ou hidratos de carbono, presentes en moitos alimentos, como a pasta, o pan, a froita. Os lípidos ou grasas presentes en aceites, froitos secos. As proteínas, que adoitan estar en carne e peixe. E as vitaminas, que están en moitos alimentos, como as froitas. E por último, as sales minerais, que saen da auga. Como se fai a digestión? Pois a digestión comeza na boca, onde os dentes trituran os alimentos e mestúranse coa saliva, formando o que se chama o bolo alimenticio. O bolo alimenticio pasa pola farinxe, ao esófago e despois ata chegar ao estómago. No estómago mestúrase cos zumes gástricos e convértese nunha papa chamada quimo. Grazas tamén aos movementos do estómago, como podes ver neste vídeo. O quimo pasa ao intestino delgado e mestúrase cos zumes digestivos do fígado, que se chaman o bile. O do páncreas, que se chama zume pancreático. E toda esta mestura denomínase quilo. Entón produce a absorción intestinal, onde os nutrientes do quilo pasan ao sangue. As sustancias non absorbidas no intestino delgado pasan ao intestino groso e ali convértense en feces, que son expulsadas polo ano. E agora, uns consellillos para coidar o noso aparato digestivo.
Primeiro lava os dentes, despois de cada comida para que non se produza despois o caries. Non fagas comidas moi abundantes, que dificultan a digestión. Come froita e verdura e leva unha dieta equilibrada. Bebe 2 litros de auga ao día e realiza exercicio físico, importante tamén para o aparato digestivo. Axuda ao movemento do aparato digestivo. Outra cousiña que podemos dicir sobre a digestión é que hai 2 tipos de digestión. A unha chámaselle mecánica e a outra química. A mecánica, pois, consiste en cando estamos triturando todos os alimentos na boca, no estómago, vale? É posible, pois eso, grazas aos dentes e a uns movementos que temos no estómago. Cando o estómago empeza a encherse, pois prodúcense aí como unhas contraccións que serven para que o bolo alimenticio pois se faga máis pequeniño e se vai a mesturar con eses zumes gástricos. A digestión química, sen embargo, pois consiste na transformación das grandes moléculas que teñen os alimentos en unhas máis sinxelas para que sexan capaces de atravesar as paredes, das células, para que os nutrientes podan ir a cada unha das células. Esta realízana os zumes digestivos. Curro, sabías que hai unhos animais que lle chaman poligástricos? Poli que? Poligástricos. É dicir, poli, que significa varios, e gastro, que significa estómago, o sea, que teñen varios estómagos. E cales son eses? Pois son os animais herbívoros rumiantes, os que comen erva. Como, por exemplo, a vaca ou o camelo. Que interesante. E por que necesitan tantos? Pois eu tanto non sei, pero sei que teñen... en realidade é un estómago que está dividido en varias partes, pero que che parece se investigamos máis sobre o tema? Pois pareceme moi interesante. Así os nosos amigos poden nos axudar a buscar aí cousas destes estómagos. Iso, se sabedes moitas cousas sobre os animais poligástricos, sabedes, escribídenos. Eso. Imos a facer un resumo sobre o aparato digestivo. E para isto, imos a falar das súas funcións e das súas partes. O aparato digestivo é o encargado de dixerir alimentos, absorber nutrientes e expulsar as substancias de refugallo. Para falar das súas partes, imos a facer este esquemiña. Tomamos os alimentos pola boca, onde grazas aos dentes triturámolos e tamén os mesturamos coa saliva que está nas glándulas salivares. A isto chamámoslle bolo alimenticio. O bolo alimenticio vai a ir a través do esófago, que é un tubo que comunica a boca co estómago. No estómago, grazas aos zumes gástricos, vais a formar unha papa que pasa ao intestino delgado. E no intestino delgado, grazas á bile que segrega o fígado e o zume pancreático que segrega o páncreas, pasan os nutrientes ao sangue. O que non serve vai ao intestino groso, que son as sustancias de refugallo. Estas sustancias son expulsadas polo ano en forma de feces. Supoño que xa non tes ningún chícharo no esófago. Cos chícharos. Vouche dar a ti, un chícharo. Se vos gustou este vídeo sobre o aparato digestivo, xa sabedes, dádelle a gústame. A gústame, sí. Chao, churruscos. Ata a próxima, guapis.